e ás veces non só ler, senón que ler é máis escoitar. E neste caso, Tim Parrantela, se te quixen foi polos grelos, Tim Parrantela, é un grupo de sete mulleres, Lorena Sotelo, que é a voz, María Blanco, violino, Olaya Rodríguez, clarinete, Olaya López, saxo alto e saxo tenor, Olga Brañas, piano e pandeireta, Raquel Huete, tuna e baixo eléctrico, e Marta Figueiredo, percusións. Elas veñen todas, digamos, da música, pero cada unha do seu estilo. Hai nas de música clásica, hai nas de folk. Decidiron unirse porque tiñan dentro das súas diferencias un xeito, digamos, de querer expresar a súa música que era semellante. Oye, que se te quixen foi polos grelos, agora que non nos plantas xa non te quero. Oye, que se te quixen foi polos grelos. Dende hai algo máis de 3 anos xuntáronse e formaron este Tim Parrantela. E agora, pois, nos traen esta primeira publicación, digamos, para ver si todos coincidimos con elas ou non no seu xeito de ver e escoitar e sentir a música.